Lectura do Santo Evangelho segundo San Lucas. Xesús, coa mirada posta nos seus discípulos, dixo: Ditosos vós, os pobres, porque voso é o reino de Deus. Ditosos os que agora pasades fame, porque Deus vos fartará. Ditosos os que agora chorades, porque riredes. Ditosos vós, cando vos aborrezan os homes, vos expulsen e vos aldrasen, cando poñan nas listas negras o voso nome por causa do Filo do home. Alegrádevos nese día, brincando de gozo, porque grande será a vosa recompensa no ceo, pois o mesmo fixeron seus pais cos profetas. Pero ai de vos os ricos, porque xa acadaste a vosa recompensa. Ai de vos, os que agora estades fartos, xa pasaredes fame. Ai de vos, os que agora rides, xa xoraredes e xa laiaredes. Ai, cando todos falen ben de vos, o mesmo fixeron os seus pais con falsos profetas. Palabra do Señor. Digo que na Biblia os pobres moitas veces son chamados Anawim, que quere dicir en hebreo pobres de Yahvé. Chamáselles así porque son os pobres da liberación de Yahvé, os que Deus vai liberar por medio do Mesías. É como o que nos entendemos agora por oprimidos, pero na Biblia eses pobres son considerados tamén como a xente boa, honrada, bondadosa e santa, mentres que os contrarios son os opresores, os ricos, os orgullosos, os impíos. Esta palabra, Anawim, é a que usaría Xesús. En grego non había unha palabra así, e cando o Evangelho de Mateo traduciuse ao grego, esa palabra foi traducida por pobres de espírito, mentres que Lucas nos seus bienaventuranzas di simplemente os pobres. Esta expresión de Mateo, pobres de espírito, creou unha confusión e moitos creeron que se trata da pobreza espiritual, e conto que coñecín a un sacerdote que dicía que os pobres de espírito eran os ricos vos. Con respecto aos do reino dos ceos, digo o que xa dixen outras veces, que Mateo ao reino de Dios chama reino dos ceos polo costume xudeu de non mencionar o nome de Dios por respecto, pero iso non quere dicir que o reino sexa nos ceos. Nos outros evanxeos chamáselle reino de Dios. Xesús seguramente lle chamaría como lle chama Mateo, porque como bo xudeu mantería o costume de non mencionar o nome de Dios. Por esa expresión, os cristiáns, por séculos equivocadamente, creeron que se trata soamente dun reino non máis aló. É aquí na terra, pero tamén no ceo despois da morte. Confiemos, esperemos nós todos que choramos, que derramamos bágoas inocentes, esperemos se choramos as dores do noso corpo ou da nosa alma. Sérvenos de purgatorio. Deus sérvese diso para que levantemos os ollos cara a Él, nos purifiquemos e santifiquemos. E por certo, que, segundo parece, os primeiros cristiáns, antes que se lles deu o nome de cristiáns, déronse a sí mesmos o nome de Anawim, porque se consideraban eles estes pobres das bienaventuranzas. E non había ricos entre eles, porque todo repartíano, pero non había tampouco quen pasase necesidade. Cando nun país faíse a revolución, os pobres xa non teñen fame, e xa se está construíndo, paréceme, como di aquí.
o reino dos ceos entre eles. Mentes haxa fame, injustiza, enfermidade, pois me parece que está moi lonxe o reino dos ceos.